O plan único impulsa a execución de 319 obras nos concellos da Coruña durante este ano. O pleno aprobou hoxe unha partida adicional de 15 millóns que eleva o orzamento do POS ata os 66,2 millóns en 2020. O pleno da Deputación da Coruña aprobou por unanimidade de todas as forzas políticas unha partida adicional de 15 millóns de euros para o plan único. Sumados aos 47, con millóns do orzamento inicial do plan e os 4 millóns de euros que a Deputación destinou este ano para que os concellos poidan afrontar os gastos sociais extraordinarios derivados da pandemia da COVID-19, o POS Plus 2020 alcanza xa os 66,2 millóns investidos aos concellos coruñeses. O presidente da Deputación, Valentín González Formoso, agradeceu o apoio de todos os grupos para sacar adiante esta nova chega do POS e destacou a importancia para os Concellos dun plan que permite a execución de 319 obras nos 93 Concellos coruñeses durante este ano e que, ademais de mellorar as infraestructuras e servizos municipais, contribúe á reactivación económica da provincia dos 15 millóns adicionais aprobados ou un total de 8.145.956 destinaránse ao financiamento de 88 obras de mellora de infraestructuras e espazos públicos en 58 municipios da provincia. Ademais dos fondos provinciais, os concellos contemplan achegas por importe de outros 2.216.607 euros para estes investimentos. Un total de 69 concellos decidiron tamén destinar parte dos fondos desta chega adicional do Plan Único a financiar o seu gasto corrente. Con estes fondos, a Deputación contribúe a financiar o funcionamento de numerosos servizos municipais básicos. Son investimentos que moitas veces non se ven, pero que son fundamentais para a veciñanza no seu día a día, pois van dende a recollida e tratamento de liso, O alumeado público é a conservación de parques, sardins, estradas e camiños municipais ao mantemento de servizos sociais, escolas infantis e outras prestacións públicas. Por comarcas a Barbanza recibe un con 88 millóns de euros. O Pleno deu luz verde por unanimidade a modificación das bases do Plan de Emprego Local para incluir unha nova liña que se desenvolverá en colaboración cos concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia, para apoiar aos autónomos e microempresas da provincia afetados pola crise da COVID. A nova liña pel reactiva dotada con 10 millóns de euros suporá duplicar o investimento da Deputación en materia de emprego. Segundo explicou o presidente Valentín González Formoso, que se pediu á Asunta de Galicia coordinar as axudas para facelas máis efectivas e non foi posible.